Esta mañá presentábase a 13ª edición da BTT Concello de Rianxo, organizada pola Peña Cicloturista Castro Barbudo en colaboración co Concello. A proba disputarase este vindeiro domingo 19 de abril. A edición deste ano ven cargada de importantes novidades. Ademais do cambio de percorrido, reduciránse as distancias, con posibilidade de elixir entre o trazado curto de 46 km ou o longo de 66. Ademais da BTT, a proba incluirá tamén unha andaina de 22 km que discorrerá por parte do percorrido da proba ciclista. O que das rutas temos dúas, unha corta de 46 km con aproximadamente 1.200 metros de desnivel, a larga de 66 con aproximadamente 1.900 metros, e temos a andaina que son 21 km con sobre 450 metros. A ruta corta vai ir marcada ca cinta azul do Concello de Rianxo, a larga vai por GPX e a andaina vai ca cinta roja do Concello de Rianxo. Dicir máis, as tres rutas teñen os seus propios avituallamientos. Despois, á súa chegada á lonja, hai o servicio de limpieza das bicicletas e máis a ducha, tanto para homes como para mulleres. Dende o Concello, que colabora un ano máis coa proba, destacaron a importancia da mesma, sendo ademais un dos acontecementos deportivos que máis interese espertan. Dúas das probas que maior participación congregan e que ademais teñen unha parte moi destacada, dado que polas distancias tamén que se percorren, permítenos percorrer, visitar distintos puntos do noso municipio que moitas veces que non é posible visitar en todos os eventos deportivos, evidentemente, e ademais este ano máis alá, incluso das nosas fronteiras, tamén poderemos visitar distintos puntos de interés, distintos puntos paisaxísticos moi fermosos que os deportistas e deportistas terán ocasión de percorrer, non? As inscripcións aínda están abertas, podéndose realizar a través da web www.msports.es. Dende a organización agardan superar os 400 participantes, unha cifra similar á da última edición.